O conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos, celebrou hoxe por adiantado o Día da Lingua Materna, que ten lugar o 21 de febreiro coa cativada da Escola Infantil Pública Virxe de Covadonga en Ourense, onde os nenos e nenas gozaron de latexos, unha actividade de dinamización lingüística na que colabora a Xunta de Galicia. Ademais, López Campos felicitou o Centro Ourensán pola iniciativa particular posta en marcha para conmemorar o 25 aniversario de Efeméride, coa elaboración dunha escultura con palabras significativas para o alumnado. Nesta liña, o conselleiro fixo fincapé noutros programas que se desenvolven nos recintos escolares no tempo de lecer, neste caso nos colexios de educación infantil e primaria. Como son 21 días co galego e máis, finalizado recentemente, falamos máis ou nós tamén creamos. Compre destacar que cada ano o organismo elixe un tema arredor do que xira esta celebración e que nesta ocasión incide no 25 aniversario e máis na salvagarda da diversidade lingüística, recoñecendo que todas as linguas do mundo son esenciais para a educación, constituindo o principal medio de transmisión de coñecemento e preservación das culturas.